Francisco Acuña Martínez medrou en Cangas rodeado da súa familia e dos seus amigos. Nada que o fixera diferente aos demais durante a súa adolescencia. Aos seus 18 anos, había xa episodios que marcaban a súa vida. Un dos seus logros fora conseguir unha motocicleta, ata que sufriu un accidente que irremediablemente ia marcalo para sempre. Outro nome, Jorge Fernández Silvoso, cambadés de nacemento, pero veciño de Cangas había xa máis de 2 décadas. Este home de 60 anos formaba parte da reserva da Garda Civil, o subtenente Silvoso, como o coñecían na localidade. Pero, que tiñan estas dúas persoas en común? En que momento se cruzan as súas vidas? Un terceiro nome, Sonia Martínez Pérez. Esta muller é o vínculo máis forte que chegan a ter Francisco Acuña e Jorge Fernández Silvoso, nai do primeiro e nova parella do segundo. Un sábado como tantos outros, Jorge Silvoso sai xantar coa que era a súa parella formal desde había un tempo, Sonia Martínez. Tamén os acompañaba o fillo dela, Francisco Acuña, e outra parella, o irmá de Sonia e a súa moza. Jorge, pai de 3 fillos, enviuvara había un tempo e decidira refacer a súa vida ao lado desta muller de Cangas. Aparentemente, estábase a integrar correctamente na familia da súa parella. Ao acabar de comer, a familia ao completo diríxese á casa de Sonia para tomar o café da sobremesa. Sobre as 4:30 da tarde, xa todos acomodados, Francisco, o fillo de Sonia, acudiu á cociña ante a chamada da súa nai para que lle axudara a poñer o café. Sen mediar palabra, nin levantar sospeita algunha, Francisco colleu un coitelo na cociña e dirixiuse cara ao lugar onde estaba sentado Jorge. Sen dubidar, o mozo asestoulle 2 coiteladas no pescozo. Tan axiña como puido, o tío de Francisco, que se atopaba presente, desarmou o rapaz, mentres os demais pedían axuda. Un axente da Garda Civil vestido de paisano é o primeiro en facerse cargo da situación na mesma rúa do domicilio, próxima ademais á comandancia. Francisco, completamente ensanguentado e con excesiva calma, non opón ningún tipo de resistencia. O único que di é que xa fixo o que tiña que facer. Pero, por que actuaba así? Efectivamente, o mal estaba feito. Xa era demasiado tarde. A pesar dos esforzos de Sonia por taponar as feridas de Jorge, a morte foi case que inmediata. Nin os sanitarios que acudiron ao domicilio lograron estabilizar o ferido que se atopaba tirado no chan da cociña.
Non pasaran nin 10 minutos dende que Francisco lle cravara o coitelo cando os médicos certificaron xa na ambulancia o falecemento de Jorge Fernández Silvoso a consecuencia dunha grave hemorraxia que lle causaron as feridas. Ninguén imaginaba que alí, na casa da súa parella, en unha ambulancia ao pé do propio portal, ían finar desa maneira os días de Jorge. Tanto é así que mesmo Sonia, nese momento nai do agresor e parella da vítima, tivo que ser ingresada cun cadro grave de ansiedade. O tío de Francisco, responsable de desarmalo no momento da agresión, tamén tivo que ser atendido. A chamada de auxilio achéganse máis axentes. O mozo e presunto agresor, máis ausente que nervioso, recoñece os feitos e é detido e dirixido aos calabozos do cuartel da Garda Civil de Pontevedra. Por que Francisco acoitelou o mozo da súa nai? Tiveran algún problema? Non era tan boa a relación como se pensaba? Que lle pasaba a Francisco? Que lle fixo poñer fin á vida de Jorge Silvoso? Era consciente do que facía? Nun principio, barallouse a posibilidade de que Francisco Acuña non aceptaba a nova relación que a súa nai mantiña con Jorge Silvoso, e que incluso chegara a culpar esa relación da separación dos seus pais. Sen embargo, os achegados ao acusado remarcaron a boa relación que este mantiña coa vítima. Pero a realidade era aínda máis crúa. 2 anos antes do tráxico episodio, o 13 de outubro de 2009, Francisco Acuña sufrira un accidente a bordo dunha moto cando circulaba polas rúas de Cangas. Foi contra un coche. A caída propicioulle un golpe en seco na cabeza que o mantivo en coma durante varios días. O seu estado era moi grave, pero sorprendentemente superouno, aínda que Francisco xa non volvería a ser o mesmo. A consecuencia do accidente, Francisco non ten freos sociais e recibe impulsos que é incapaz de controlar, como o impulso de matar. Ese impulso que non foi quen de controlar o día que acabou coa vida do mozo da súa nai. No caso de Francisco, a lesión cerebral causada polo accidente tivo efectos devastadores para él, porque son irreversibles, e sobre todo para a vítima, para Jorge Silvoso. Pertencer ao entorno máis próximo de Francisco Acuña custoulle a vida. No xuízo, Francisco Acuña recoñeceu os feitos ante o xuíz da Audiencia Provincial que lle impuxo a pena de 12 anos e medio de prisión por homicidio, aínda que se lle aplicou a eximente completa de trastorno psíquico. Tras recurrir á defensa e á Fiscalía, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia condena a Francisco Acuña a 16 anos e cambian de homicidio a asasinato.